Ben, pois agora, modo galloso on, é o vosso momento. Quique vos pasa o micro e as preguntas que teñades a ben facernos a calquera de nós, estamos dispostos a respondelas ca maior sinceridade posible. Boas noites, da Televisión Local das Pontes. Que tal? Quería preguntarlle que a preocupación que hai aquí no sei do noso povo é que se ten a idea desde fai moito tempo que en Marea algo que promovía era o cierre da central térmica das Pontes. Entón xa ven de lonxe isto. Entón queríamos saber se realmente é así e se fora así, cal é a alternativa de texido industrial que tedes pensado para as Pontes. Gracias. Sí, responderás en primeiro lugar a Antón, que foi deputado de Ague, e despois, se fai falta, complementarei a resposta. Ben, contesto eu, porque xa me comentaron ao principio que xa fai máis de 2 anos houberon os panfletos que nos acusaron de propoñer o peche da central térmica das Pontes. Ben, pois nós non podemos pechar a central térmica das Pontes, a Xunta non pode pechar a central térmica das Pontes porque Endesa é unha empresa privada que toma as súas decisións como empresa privada que é en función dos seus beneficios e intereses empresariais. No que fixemos, contrariamente, fai 3 anos, o pouco de entrar eu no Parlamento, cando coñecíades que había unha situación de incertidume pola adaptación que era necesaria a Directiva de Emisións Industriais, que había a posibilidade incluso de optar por unha alternativa que era esgotar sin facer cambios e inversións na central térmica e, polo tanto, había un número de horas útiles que ata o ano 2022, etc. Bueno, había esa incertidume. Nos propuxemos, primeiro, que as Pontes tiña que cumplir estrictamente ca Directiva Europea de Emisións. Evidentemente, ten que cumplir. Estas empresas teñen un impacto no territorio e teñen que cumplir. Como todas as empresas, igual que o taller dun autónomo, ten que cumplir. Pois que cumplira cas directivas das emisións. A empresa ten que deixar neste país tamén beneficio polos impactos que tamén produce. Eso era unha das cousas que pedimos, nada revolucionario. E, por outro lado, un plan, precisamente un plan alternativo ante un eventual peche. Porque estábamos na situación de que se cadra no 2022 podía tomar a decisión de pechar. E esa decisión non depende dunha institución pública, dunha administración pública. Depende únicamente de Endesa e do Consello de Administración de Endesa. E, polo tanto, é o contrario. A posición irresponsable é non ter preparado, como decía na pregunta, un plan alternativo para toda a zona ante un eventual peche desta central térmica. E, polo tanto, sí que nos propuxemos un plan alternativo que ten que ir nunha diversificación económica da comarca e, posto que se trata de enerxía, tamén dunha aposta polas enerxías renovables que precisamente o Partido Popular, tanto no Goberno do Estado, con decisións no Goberno do Estado, como da Xunta de Galicia, paralizou, e non paralizou por incompetencia, paralizou porque está precisamente do lado dos intereses duns e contra dos intereses doutros. E esa foi a posición da Alternativa Galega de Esquerdas que se trata, que, entre outros, o señor Miguel Tellado trata de intoxicar. E nós podemos vir aquí ás Pontes a decir claramente cal foi a nosa aposta ante a central térmica e por non falarlle tamén ao Partido Popular de como privatizaron Endesa no seu momento. O saqueo, o gran saqueo que houve neste país co señor Rodrigo Rato, co señor Aznar e antes moitos outros que saquearon unha empresa como era Endesa para regalar a precio de amigo e que agora a decisión estratégica para un país que é si se pecha, si sigue, si non a empresa sexa dun Consello de Administración e non sexa de todas e todos nós. Eu creo que xa contestei bastante exhaustivamente. Bueno, As Pontes é un bo exemplo dunha das vilas que en Galicia se fixo coa empresa pública, sobre todo, do terreo industrial. Os 40 anos de Endesa, boa parte deles como empresa pública, antes de que privatizaran esa xoia da coroa,
xunto con moitas outras que sabemos, Telefónica, Repsol, Iberia, as empresas que máis beneficio daban ao Estado, por unha parte, e empresas públicas que daban benestar á poboación traballadora. Todos coñecemos, pois, as condicións que había aquí cando era empresa pública Endesa, e mesmo na posguerra, moito antes, cando en Fersa, cando estaba a empresa nacional Calvo Sotelo. Cal é o plan que tedes sobre o tema da empresa pública, mesmo da banca pública, que algo xa aludíchedes no tema financeiro, banca pública galega, e vencellado eso o tema das continuas privatizacións mesmo na prestación de servicios públicos que está levando a cabo a Xunta. Mira, esta mesma mañán estivemos en Vigo nunha manifestación que houve convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública e ali tuvemos oportunidade de estar varios de nós, de xente da candidatura de Pontevedra e eu encabezando tamén esa manifestación en defensa da sanidade pública. Ali expuxemos unha parte dun programa que xa levamos expoñendo durante estas semanas e que seguiremos expoñendo a semana que ven, relativa a nosa posición en relación ao sector público. Nós somos firmes defensores do sector público e en relación á prestación dos servicios esenciais consideramos que a forma de prestación preferente ten que ser en todo caso a pública. Con relación aos servicios sanitarios, somos partidarios dun rescate completo da sanidade en maus privadas neste momento para o sector público. Igual que defendemos tamén no ámbito educativo, por ser outro que ahora deu lugar a unha degradación grande do servicio como consecuencia tanto dos recortes inflixidos polo Partido Popular como a privatización que se fixo tamén neste campo, e falo a privatización en relación á oferta de FP, e falo da privatización en relación aos concertos educativos cos centros privados, en vez de continuar ca política de asentamento dos centros públicos, algúns dos cales se deixaron pechar ou non se ampliaron ou non se mantiveron as unidades porque había outros privados concertados os que eran preferible para eles darlles concertos. Ben, nós en relación a eso somos moi claros, somos grandes defensores do público, somos firmes defensores do público e en relación ás políticas de privatización, entre as nosas primeiras 15 medidas estará en primeiro lugar a paralización completa do proceso de privatización naqueles casos nos que fora iniciada polo PP e aínda non se finalizase. En segundo lugar, naqueles casos onde xa se finalizase e onde existan concesións neste momento, é facer, en primeiro lugar, unha auditoría sobre o estado actual da cuestión da privatización, en que estado está a xestión, e posteriormente o rescate. O rescate vamos a facer en 3 fases diferentes. En primeiro lugar, aqueles onde a concesión este a piques de rematar, levar a cabo o rescate do servicio de forma inmediata, é dicir, con independencia de que haxa que pagar algún tipo outro de penalización. En segundo lugar, examen completo de todas as concesións en aqueles casos onde se produza calquera tipo de incumplimiento contractual, utilizar ese argumento como forma de resolución do contrato, o cal nos permite tamén recuperar para o público sin necesidade de pagar grandes sumas de diñeiro. E naqueles casos onde a concesión estea nunha primeira etapa e onde a taxa de retorno determine que haxa que pagar unha cantidade máis importante polo rescate, facer unha planificación orzamentaria para o rescate do servicio. Por lo tanto, temos unha alternativa viable, que é unha alternativa realista ademais, que estamos explicando, que sabemos cales son os problemas e sabemos cal é o itinerario, e estamos explicando o itinerario. Por lo tanto, o compromiso firme con relación ao público, non solamente no ámbito sanitario e no ámbito educativo, sino tamén no resto de ámbitos nos que o Partido Popular aplicase as políticas de recortes. Tamén pensamos, con relación ao que estabas comentando, ao resto de empresas públicas privatizadas, que foi unha pena que no seu momento non houvese un goberno galego que pudese facerse ca adquisición de empresas públicas estatais privatizadas, porque podían ser hoxe mesmo empresas públicas de carácter autonómico e ter outro réximen social para os seus traballadores e outro réximen de prestación de servicio. E con relación a isto, se me dades aí un minuto máis, aproveito sempre para ser algo máis pedagóxico no abstracto con relación ao tema das privatizacións e creo que é algo que, aínda que aquí sabedes moi ben, pero se pode entender moi ben a explicación sobre o tema, sobre o conto, vamos a chamar conto das privatizacións. Non se privatizou nunca ningún servicio que fose deficitario, verdade? Sempre se privatizaron única e exclusivamente servicios públicos que eran rentables desde o punto de vista do negocio para quen quería optar a eles. Eso se fixo co mantra, é dicir, que a frase repetida hasta a saciedade, hasta o aburrimento por parte da dereita, de que o Estado era o proxector. Como o Estado é o proxector, hai que privatizar para que veña alguén que xestione ben, que é mellor que unha empresa privada que xestiona con criterios de eficiencia. Ben, afirmación abstracta que nos repetiron durante décadas, para que chegásemos ao convencimento de que era así. Imos tunear, como se dice modernamente, a afirmación. O Estado é o peor xestor.
Quen está dicindo isto? Feijóo, que quere privatizar. Vamos a poñer entonces nomes e apelidos á afirmación. A Xunta é a peor xestora, por eso hai que privatizar. Ben, dade un paso máis. Facede máis incómoda a afirmación. Feijóo é o peor xestor da sanidade pública, por eso ten que privatizala. Asumamos ainda así, e que se fose pouco vergonzosa xa esta afirmación no singular, asumamos que vamos a seguir adiante ca privatización. Bueno, privatizamos o servicio e o servicio é gratis. Non, non é gratis. O poder público, a Xunta, ten que seguir pagando o servicio, pero en vez de prestarlo directamente, faino por medio dunha empresa que está privatizada que ten unha concesión do servicio. É dicir, que se para hasta ese momento, mentras o servicio era público e había, poñamos por caso, 100 millóns de euros para xestionar a sanidade nun ámbito, a partir dese momento, o costo do servicio vai ser o mismo, 100 millóns de euros, pero se lle entrega a unha empresa para que esa empresa faga a xestión do servicio. Bueno, as empresas, por que son empresas? Son empresas porque traballan, ofrecen un servicio e obteñen beneficios. Todas e todos vos que traballáis na unha empresa, ben sabedes, vos cobrais un salario, o patrón cobra un rendemento, unha tasa, unha porcentaxe de beneficio industrial, de beneficio empresarial, que ronda, poñemos por media, e non vamos a ser excesivamente lucrativos con relación a estes grandes xestores de multinacionais que comercian ca saúde en Galicia, 35%. Beneficio empresarial medio, 35%, beneficio industrial de calquera obra. Bien, teñamos 100 millóns de euros, ahora temos 65, porque os outros 35 se quedou con esa empresa. Logo, hasta este momento teñamos 100 millóns para xestionar un servicio e ahora temos que apañarnos con 65. E digo eu, eses 65, por lo tanto, eses 35 menos, eses 35, a quen se lle quitan? Quítanse de dous sitios. Primeiro, pagándolle menos aos traballadores e as traballadoras, é dicir, precarizando as condicións laborais, e, en segundo lugar, ofrecendo un servicio de menor calidade. Como un servicio de menor calidade? Pois os cáterings dos comedores, que en moitos colexios de Galicia xa hai hoxe en día, son unha boa mostra da degradación do servicio. Había concellos como en Cervantes, onde o colexio de Doiras tiña contratado unha cociñeira que cociñaba para todos os nenos, e os nenos comían comida dali, da zona, cociñada por xente da zona, e a comían a quente. A privatización do servicio de catering e a centralización do servicio determinou que a partir dese momento unha empresa que viña de Salamanca deixaba platos precociñados para toda a semana nunha neveira que despois se esquentaban no microondas os nenos. Isto é literal e é certo, é exacto. Co cal a traballadora se foi para a súa casa, os comercios que tamén vendían ao colexio os alimentos tamén deixaron de vendérllelos e os nenos mitad das veces comen a sopa fría. Isto é a privatización de servicios. Pero claro, polo medio, hai alguén que se leva un 35%. Canto se falou daquel 3% catalán? Non, aquí é o 35% de beneficio. E iso que xustifica que o poder público xestionado por delincuentes, dea lugar a este tipo de precariedade na oferta do servicio e na oferta de traballo, e no traballo que se presta. É porque digo delincuentes? E falo de privatización e de delincuentes. Falo diso porque a maior parte dos casos de corrupción judicial os judicializados en Galicia, en algún momento hasta o 90%, tiñan que ver con concesións derivadas da privatización de servicios. Cifras que acadan o 90%. Logo, nós, dende a Marea, que propoñemos? Unha solución fantástica. Imos recuperar os servicios presenciais para o público. Co cal conseguiremos, en primer lugar, ter máis recursos. En vez de 65, teremos 100. En segundo lugar, ofrecemos un servicio de maior calidade e con empregos non precarizados. E, ademais, desconxestionaremos a administración de xustiza, porque haberá menos casos de corrupción. Non é unha forma de explicalo, é unha forma de pensalo e unha forma de sentilo. Máis cousas? Ben, eu quería preguntar pola lei de montes. Ando por aquí. Eu quería preguntar pola lei de montes do PP, non? Que é agresiva, autoritaria, dana ao pequeno propietario, quere meter o capital no monte. Cando entra o capital, saen a xente de toda a vida, sae dali. Tedes pensado facer algo con isto? E logo, en referencia ao último que estades a decir de recuperar o público, hai un problema, que é os traballadores que están nas concesións, non?
Eu polo tema, por exemplo, nas empresas municipais, nas sociedades mercantis locais, cando hai só unha maneira que os traballadores teñen de non acabar despedidos ou na rúa, que é que a sociedade mercantil local sexa de capital 100% público. Porque non hai outra maneira, porque cambiou a doctrina dos tribunais, cambiou a doctrina dende o 2007 ou 2011, máis ou menos, non lembro ben a data, prevalece o concepto do artigo 14 da Constitución de igualdade e o dereito de acceso en mérito, capacidade e publicidade a función pública e os empregos públicos prevalece sobre os dereitos dos traballadores a preservar o posto de traballo. Entón, hai un problema que require unha definición política. Require que, dende o punto de vista político, se defina que é o que se quere facer con eses traballadores, porque a doutrina deu bastante a volta. Entón, agora, con toda esa masa laboral, con toda esa masa de xente, con todas esas persoas, pode haber un problema no tema de recuperación para o tema público, nada máis. Empezando por eso último, en relación á posición política sobre o tema dos traballadores que estaban en empresas en servicios privatizados e a súa forma de rescate, sobre que tipo de forma ten dentro da recuperación para o público, habría unha solución política que eu creo que podía ser razoable, e é que no proceso de acceso en condicións de igualdade, mérito e capacidade, se computase o tempo traballado como se fose interinidade. Eso permitiría a xente que estuvese traballando anteriormente pois con unha certa puntuación de base para entrar e que non ao mesmo tempo non prohibise a terceiros tamén poder facelo, a poder concorrer e ter algunha posibilidade tamén de acceso ao que sería nese caso unha función pública, sexa no ámbito funcionario, sexa no ámbito de personal laboral, pero tamén ter a oportunidade de que a xente que traballou poda facer valer eso, sobre todo aos traballadores e traballadoras con maior antigüidade, e para os que non señan tan antigos, a posibilidade de poder facelo tamén pois pola vía desa do mérito, tendo en conta esa pequena axuda que suporía tamén telos considerandos como interinos durante o tempo traballado e, por lo tanto, cuantificar eso, non? Esa sería unha solución política que eu considero que sería aceptable nesa condición concreta. Máis alá diso, son conscientes das restriccións que impuxo non solamente a doutrina, sino tamén a reforma da Lei de Bases de Réximen Local, na Lei 27 de 2013, que, por certo, está tumbando abaixo o Tribunal Constitucional mes a mes, vai tirando cada un dos artigos, non saberemos en poucos meses o que nos vai quedar vixente desa norma que, por certo, no ámbito galego, o propio Partido Popular se opuxo ao Partido Popular Español e, por eso, como eran da mesma corda, o Partido Popular Español non impugnou a galega, a pesar de que tiñan moitos aspectos que en parte eran contradictorios ca estatal. Digo isto porque tamén había normas relativas á forma de prestación do servicio por medio de empresas públicas. Retomaremos esa cuestión e modificaremos a lei dentro do que deixe en pé o constitucional ou dentro do que tumbe para poder darlle maior encaixe dentro das nosas posibilidades aos dereitos dos traballadores que xa estuvesen previamente contratados. Pero insisto que na primeira solución eu creo que podía ser políticamente viable e desde logo coherente co principio de igualdade e acceso ao emprego público. En relación aos montes, evidentemente a Lei de Montes de 2012 non nos gusta. Non nos gusta porque, como tú afirmaches moi ben, supón a privatización e a expulsión de determinadas formas de traballo do monte en detrimento, en beneficio de outras determinadas formas de xestión que son netamente mercantis e que por ter a morfoloxía e a pretensión que teñen de buscar única e exclusivamente grandes plantacións de monocultivo, é dicir, falando claro, é dicir, facer unha lei nese sentido simplemente para beneficiar a unha grande empresa papeleira, pois claro, ten unha morfoloxía que non nos convence. Por eso, outro día, cando presentamos simbólicamente, e aproveito agora o tema do incendio tamén para poder facer a reivindicación desa medida, simbólicamente a nosa primeira medida foi explicar políticamente cal era a nosa crítica política ao goberno de Feijóo ou desgoberno de Feijóo en relación á extinción de incendios e ofrecernos alternativa. E explico en 3 pasos, un dos cales ten que ver cos montes. O primeiro dos casos era precisamente entender que existía un rural abandonado e ese rural abandonado creaba unha masa de combustible que despois, ante un incendio, era imposible de amañar. É dicir, non hai mangueira que apague un continuum de toxos, un continuum de monte que non está ordenado.
De ninguna forma é posible evitalo. E os medios de extinción non chegan para facelo por máis que se poñan. Por eso nos propuxemos unha alternativa do medio rural, dun medio rural vivo, que supoña fixación de poboación e que supoña, entre outras cousas, medidas de emprego rural e fomento dos sectores productivos que están relacionados co medio rural, é dicir, sector primario, sector de transformación ligado ao sector primario, entre eles tamén a xestión dos montes. Esa é a segunda pata que expuxemos outro día, unha nova política forestal, que non estea basada no monocultivo do eucalipto ni no monocultivo de piñeiros, senón que fomente a biodiversidade da que nos extraíamos 3 beneficios. O primeiro del de carácter ambiental, que para nós tamén está moitas veces ligado ao sector turístico e a outros sectores productivos. En segundo lugar, de carácter productivo netamente. Sabemos que existen outras especies madeirables que non son de crecemento tan rápido, pero que tamén poderían ser alternativas viables se se fixose un plan forestal racional e o de 1992 estuvese xa feito en termos racionais. Nós queremos un novo consenso sobre política forestal que leve unha xestión integral do monte e unha combinación de especies para que algunhas rindan a curto plazo, outras a medio e outras a longo prazo. Poderes obxetar, pero que vos non podedes obrigar a que ninguén nun monte privado plante unha especie concreta. Non queremos eso, queremos ordenar o monte, queremos efectivamente facer ofertas forestais para que a xente pode escoller o que máis lle conveña. Pero tamén sabemos, porque a Lei de Montes Veciñas en Mancomún de Galicia establece a posibilidade de que a Xunta interveña nos montes en estado de grave abandono, e iso, no caso do Monte Veciñal Mancomún de Galicia, son prácticamente 400.000 hectáreas, que para que os fagades unha idea é case tanto como o que é plantado do eucalipto hoxendía en Galicia. Ben, todo iso podería estar xestionado pola Xunta. Podería haber sobre esa superficie un plan forestal alternativo baseado en criterios de non rendemento no curto plazo, sino de medio e de longo prazo, de tal maneira que neste momento, xa se houvese feito desde 1992, cos novos propietarios que quixesen facer plantacións de especies diferentes, se fixesen permutas de madeira entre os montes que estuvesen plantados do público e esta xente do privado. Para que? Para que houvese expectativas de xeneración de cortas e xeneración de beneficios en ciclos máis cortos, e non ciclos a 60, ou 50 ou 40 anos. Non sei se me explico porque é unha medida técnica concreta, pero creo que é moi importante que saibades que temos unhas ideas ben clariñas para o que queremos facer con o noso monte. Tamén con relación ao monte, había un proxecto ensaiado durante o bipartito que era das unidades de xestión forestal, que era unha forma de xestionar conxuntamente a propiedade privada que era de moitas maos e que supuña tamén a intervención dos propietarios na planificación forestal e non algo feito e imposto simplemente pola administración, que a administración, o primeiro que fixo Feijóo cando chegou foi prohibilas, anulou o decreto da SUSFOR e fixo a SOFOR, que eran as sociedades forestais, que introducían supostamente a mercantilidade como algo positivo e que deu lugar ao irrisorio número de 2 ou 3 SOFORes montadas nos últimos anos. Por lo tanto, o fracaso da política de montes, neste caso tamén do Partido Popular. E a terceira pola, e con isto acabo, en relación ao servicio de extinción de incendios, e relacionado tamén co que comentaba usted, pensamos que é necesario reformular completamente a política de extinción de incendios. Somos a vergoña de todo o Estado español desde o punto de vista da privatización e da precarización do servicio de extinción de incendios. Temos os parques comarcais privatizados, con xestión privada, cos bombeiros en condicións precarias, con códigos de seguridade distintos dos bombeiros públicos, e con uns problemas de descoordinación que se fan única e exclusivamente para que as empresas privadas sigan obtendo beneficios. De que falo con isto? Falo con isto de que en Vigo fai 2 ou 3 meses, cando arde Fandicosta, cunha destrucción de riqueza multimillonaria, os bombeiros públicos teñen que estar mirando por o incendio porque non obteñen a autorización das autoridades para intervir, porque estaban chamados a pagar os lumes os servicios de extinción privados. E os privados non daban chegado, porque eran poucos e estaban lonxe, e os públicos que estaban ali non lles permitían intervir, porque senón a privada non cobraba os beneficios do parque privatizado. Logo, un servicio descoordinado, un servicio caro, un servicio precarizado, un servicio que pon en risco a quen arrisca a vida por nós, que son a xente que traballa nos lumes. Para nós é necesario repensar todo iso. Por iso propoñemos rescatar para o público tamén os servicios de extinción e, ademais, facer outra cousa, facer cumplir o plan forestal do Partido Popular en materia de investimentos en prevención de incendios. Política forestal que chegaba a un 3% do PIB galego e que actualmente está por baixo dun 1,4%. É dicir, é necesario aumentar o investimento que necesitamos aumentar porque o monte é unha riqueza para nós, non é simplemente unha paisaxe, é unha riqueza productiva. E con isto vou rematando. É necesario facelo e é necesario, ademais, que se gaste máis en prevención que en extinción.
Porque a Xunta sabedes que 250 millóns de euros que gastou este ano, creo que era algo máis de 100 en extinción e 40 en prevención. Cando calquera sabe, e é o sentido común, que os montes, os incendios non se apagan no verao, apáganse no inverno, e non se apagan solo desbrozando. Apáganse facendo o que nos comentábamos agora, fomentando o cultivo dos montes, o traballo, a estructuración concreta e o cumplimento tamén da lei. O cumplimento da lei que, por certo, significaba, entre outras cousas, respetar faixas de especies forestais diferentes de caducifolias que reteñan mellor humidade. Vos mirade nos continuos que tedes de eucaliptais pola zona se iso se cumple. Teóricamente, calina mao esa lei que non se cumple, porque solamente se cumple no que era o Partido Popular, cada X hectáreas ten que haber un hectárea ou dúas de franxas de caducifolia, sobre todo nos pliegues da montaña, ou en regatos, etc., que reteñen a humidade e fan de cortalumes naturais. Onde están esas medidas aplicadas? Sabedes que foi o que fixo, e con isto acabo, o Partido Popular en canto chegou ao goberno en 2009? Modificar a lei de incendios. Sabedes que fixo ca modificación da lei de incendios? Reducir de 50 a 30 metros a distancia das plantacións de eucaliptos das casas. E despois se extrañan de que arda o monte e despois se extrañan de que ardan as casas. Cando fixeches esa medida, reducir de 50 a 30 metros, que querías conseguir? Querías dúas cousas, obter máis beneficio de terras agrarias que estaban cerca das casas e forestar terras agrarias. E con iso creaches un risco de incendio moito máis grande para as casas que había no redor. Con que arde unha sola casa, nunha sola aldea, dunha sola parroquia, se destrue tanta riqueza como todo o beneficio que xeraría esa medida de aproximación de bosques en toda unha comarca. En toda unha comarca, pero non o digo eu, son datos extraídos da propia Consellería. Bueno, pois isto é o Partido Popular que temos, e isto é a alternativa que nos ofrecemos. Luís, a túa dereita ao fondo, unha última pregunta. Sí, no, mira, perdona, un apunte breve sobre isto. Nos enteramos de que tiñamos un goberno en funcións nesta interminable sucesión de eleccións xerais aquí en Galicia cando lle concederon a prórroga por 70 anos a ENCE, verdad, que está na ría de Pontevedra. Como preguntaron se íbamos pechar a térmica das pontes, é raro que nos pregunte se íbamos a acabar cos eucaliptos. Ben, pois non vamos a acabar cos eucaliptos, pero sí que vamos a rematar con que ENCE sexa a que planifique a política forestal deste país. En ENCE estaba no Consello de Administración xente como Isabel Tocino, ministra de Medio Ambiente, exministra de Medio Ambiente do Partido Popular, ou Carlos del Álamo, conselleiro de Medio Ambiente co Partido Popular, etcétera, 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 e quen lle diu a autorización ambiental era a cuñada do xerente del NOSA, para que vexades como as decisións se toman sin ningún tipo de interés económico. Ben, pois decía, aparte do que dixo Luís en relación á política forestal, hai moi poucos hai unha noticia onde decía que Galicia tiña que importar alrededor de 1.100 1.000 millóns de euros de alimentos que non somos quen de producir neste país. Ese é un dos obxectivos que debería de ter calquer goberno, sexa de dereitas ou de esquerdas, que neste país que non é Groenlandia e que hai unhas condicións excepcionais para a produción de alimentos, se produzan alimentos para este país, para exportar, etcétera, etcétera. E iso, hai que dicir iso, señores do Partido Popular, que a modernidade non é abandonar a agricultura, sino que miren para Alemania, para Francia ou para países que deberían de ser exemplo incluso para os do Partido Popular. E outro apunte, e o modelo derivado de que sexa ENCE quen planifique a política forestal deste país e non a administración pública que busque un interés xeral, é un dato tamén. Galicia produce o 50% das cortas de madeira de todo o Estado español. Ben, pois, eso significa o 13% de facturación aproximadamente. Eso que significa? Que temos un modelo forestal que crea pouco valor, que crea pouco emprego, e deberíamos de ter un modelo forestal que fose cara a unha maior creación de valor. E por último, eso de a dependencia dos insumos de alimentos para este país, que é gravísimo para o noso medio e longo prazo, pois tamén a perda de superficie agraria útil que, entre outras razóns, ten a reforestación de terras agrarias polo eucalipto. Por lo tanto, nós tamén o que queremos é non acabar co eucalipto, pero sí ordenar.
que haxa eucalipto onde ten que haber eucalipto e que haxa cultivos agrarios onde ten que haber cultivos agrarios. E iso non é, e remato xa, isto non foi por incompetencia do Partido Popular. Unha vez máis é porque tiñan outros intereses e porque estaba a corrupción detrás. A última pregunta, logo. Boas noites. Boas noites. Feijóo estes días está falando moito de coherencia. E a min, unha das últimas leyes que sacaron, que fun afectado por ela, como moitos galegos, foi a lei de sucesións, o imposto de sucesións. É dicir, os que pagamos impostos de sucesións porque nos morreu un pai ou unha nai, por valor inferior a 300.000 euros tuvemos que pagar 20.000 euros. E se fora este ano, cero. É dicir, que opinión tedes vos sobre iso e que fixestedes ao tema? E que pensades? Porque, por un lado, se nos di que está eliminando impuestos e ao mesmo tempo que as pensións están en peligro, que a sanidade está en peligro, que todo está en peligro. Que opinión todos tedes sobre ese tema? Ben, a nosa opinión sobre o tema é que facer electoralismo cos impostos é unha absoluta irresponsabilidade. E decimos isto porque sabemos que, igual que sucedeu co imposto de sucesións, sucedeu tamén co ITP, é dicir, ca transmisión patrimonial entre particulares, por exemplo, de parcelas, ou ca transmisión, por exemplo, de fincas inmobiliarias, é dicir, de casas, non? Facer todo isto, é dicir, se vades ao portal de transparencia e vades á Axencia Tributaria Galega e vedes ali, clicades ali no tema dos impostos que son competencia na súa xestión ou na determinación da imposición da Comunidade Autónoma Galega, baixades os extractos que vos son, creo que son 15 ou 16 impostos, baixaderos todos e vedes cal era a tradición e a liña impositiva e os cambios que houbo, é para quedar escandalizados, porque os 16 impostos se baixaron casi todos deles, moitos deles neste sentido a cero e solamente a partir dunhas cantidades bastante elevadas con nova recuperación de imposición, pero solo, única e exclusivamente porque era período electoral. Nosotros temos claro unha cousa, os servicios públicos hai que financiaros con impostos, e os impostos hai nos de carácter, hai nos que gravan a renta e hai nos que gravan o consumo, e hai nos que son máis xustos e outros que son máis inxustos, porque hai impostos que afectan a todo o mundo por igual e non todo o mundo está nas mesmas condicións para pagalos. Por lo tanto, non somos partidarios de que os impostos señan en función de renta, máis que en función de consumo, e que incluso aqueles que gravan certas operacións, determinados feitos, teñan en conta tamén as posibilidades de quen o fai. Con isto quero dicir que non somos partidarios de que os impostos vayan a buscar a riqueza lá onde existe. Ese imposto de sucesión suprimido polo Partido Popular durante este ano electoral é unha evidencia que a Comunidade Autónoma non pode soster durante moito tempo. Nós o que propoñemos é recuperalos de forma proporcional, é dicir, de forma progresiva, como dice tamén, entre outras cousas, a Constitución, a progresividade dos impostos para que, tal como dixemos antes, quen máis teña capacidade para pagar máis, poda pagar máis, e quen menos teña non teña que pagar ou non teña que pagar nada. O que non é razonable é que as herdanzas pequenas e as herdanzas que supoñen non unha gran manifestación de riqueza, sino unha simple transmisión de cousas normais e de patrimonio máis ben axustado, que eso teña que seguir pagando como se fose unha grande fortuna. Eso estamos de acordo con que non. Ahora, tamén estamos de acordo en establecer escalóns de progresividade e estamos de acordo en que a riqueza hai que buscala onde existe. E isto significa que non vai haber que ir a buscala con carácter xeral, e isto é a política fiscal da Marea, non vai haber que ir a buscar as clases traballadoras. Por lo tanto, este tipo de impostos tampouco van buscar gravar as clases traballadoras. De onde imos a buscar? De onde imos a sacar? Pois mirade, Galicia ten capacidade para impoñer, por exemplo, impostos fiscais ás grandes superficies, que neste momento nos están poñendo. Por qué? Porque temos un goberno que actúa ao servicio desas multinacionais. Pero non o digo eu. Unha vez máis me remito aos papeles. Entonces sabemos que outra forma posible de actuar que a política fiscal. Para nós, esa é unha das opcións. Había outra que puxemos en riba da mesa e que poñemos en riba da mesa no Consello de Política Fiscal. Tamén a imposición dos impostos á banca por determinadas actividades e por determinados beneficios que o teñan. Porque ali é onde máis hai. E despois pedir tamén, dentro da xestión do imposto de sociedades, tamén facer unha reforma que nos permita tamén, ao lado onde existe unha grande manifestación de riqueza por parte das grandes empresas, poder intervir neses resultados. Ben, esos son algunhas das nosas liñas de política fiscal. Por lo tanto, non ir buscar nas clases traballadoras, na xente das rentas medias, un gravamen superior todavía ao que xa teñen. Digo superior ao que xa teñen porque tamén se olvidaron de baixar agora en período electoral, que era do céntimo sanitario, que tampouco era un céntimo nin eran dous.
É dicir, hai unha serie de lugares onde se podía intervir, onde se pode intervir, e das que se pode intervir gravando o consumo de forma igual para todos ou de forma desigual. Creemos que hai que gravar de forma desigual e que a riqueza hai que buscala onde existe. E a riqueza non existe nas clases traballadoras. A riqueza existe onde hai grandes fortunas e onde hai grandes beneficios empresariais e onde hai grandes manifestacións de riqueza. Se houvesen impostos ás grandes superficies anteriormente, seguramente menos se terían implantado dentro do noso país e seguramente moito máis pequeno e mediano comercio houvese sobrevivido durante os anos 90. Pero a moita xente lle pareceu que era a modernidade que houvese un Carrefour en cada sitio, en cada lugar onde había 10.000, 15.000 ou 20.000 habitantes. E iso non era modernidade, iso era o exterminio do pequeno e do mediano comercio. E non tivemos os poderes públicos que soubesen chamar tamén os pequenos comerciantes para que se agrupasen e para que soubesen viabilizar mellor os seus negocios dentro das vilas, dentro das cidades. Nós queremos acabar con todo iso. Por iso tamén parte da nosa política económica vai dirixida a estimular o pequeno e o mediano comercio, porque sabemos que é o que maior riqueza produce para este país. As grandes empresas, as grandes multinacionais, que están implantados nos cinturóns urbanos das nosas cidades e das vilas medias, non producen apenas riqueza. Por qué? Porque producen un emprego precario e os beneficios empresariais non quedan no país, segundo as multinacionais, e pasan a formar parte do propio acervo fiscal da empresa matriz, que ni siquiera é o Estado español, sino que é no estranxeiro. Nos creemos que o pequeno comercio e o mediano comercio, é dicir, a xente que establece os seus propios locais como autónomos ou con empresas de menos de 10 traballadores e traballadoras, sí que deixan toda a riqueza no noso país. E os estuvestes comprobando ao cabo destes anos. Ao final, os produtos na vila, con relación á comparación das grandes superficies, non son máis caros. E ainda que señan un pouco máis, estás deixando a riqueza no país e estás deixando a riqueza na casa. Ben, nós apostamos por eso. Ben, pois dime que non temos tempo para máis. Foi un placer moi grande estar acompañado de Jéssica, de Luca, de Antón, máis xente da candidatura como Mariló, vexo aquí. Estamos todas e todos ao vosso servicio, ao servicio da xente, ca ilusión e ca esperanza dun país máis xusto. Moitas gracias.